inicio. ¿Vosotros venís a la comida de...? Escena, ¿no? Ben, iniciamos a sesión. Iniciamos a sesión do 28 de novembro, sendo as 10:04 da mañá. Empezamos ca parte resolutiva. Temos varios puntos de aprobacións de actas das sesións anteriores. Non sei se queren vostedes decir algunha cuestión de algunha delas ou se podemos falar delas en conxunto ou queren ir vendo unha por unha. Nos esperamos que a partir de ahora que se empecen a traer con normalidades, que son actas que veñen desde setembro do ano 2014, como se anunciamos en varias ocasións, 24, perdón, como se anunciamos en varias ocasións, entonces que se traigan dun xeito ordenado e como ten que ser no siguiente pleno. Perfecto. Ben, en todo caso, indicarlle que as actas están todas subidas con o sistema de videoacta na que poden acceder por partes ao seu pleno, de maneira que é moito máis efectivo o traballo que se fixo agora, ainda que chegara algunha máis tarde, que o traballo que facíamos antes, que era unha transcripción quasi literal das mesmas. Ahora poden ver as grabacións de todas as sesións plenarias, ademais divididas por bloques de cada un dos puntos, de cada unha, incluso de cada unha das intervencións dos concelleiros e concelleiras. Temos que pasar a votación logo das mesmas, temos que ir votando unha por unha, non? Ou podemos votar todas xuntas? Todo así? Se non teñen ningún tipo de inconveniente, podemos facer unha votación única para todos os puntos. Sí? Votos a favor da aprobación das actas das sesiones anteriores? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Aprobarse cos votos a favor do Partido Socialista e o BNG e as abstencións do Partido Popular. O seguinte punto do día, o expediente 214, aprobación provisional da modificación puntual número 1 do Pexón do Concello de Silleda, Pontevedra, no polígono industrial Área 33. Vou facer unha breve explicación para coñecemento de todos os concelleiros e concelleiras de que traemos hoxe a pleno esta aprobación provisional desta primeira modificación puntual do Pexón. É un documento que nace para corrixir unha discrepancia que existía entre o planeamento e a realidade urbanizada na fase B do polígono Área 33, concretamente na contorna da parcela ocupada pola planta de transferencias de Sogama. Como xa os voceiros saben, porque comentamos outro día na Xunta de Voceiros e ademais tamén se debateu aquí cando se fixo a aprobación inicial, a instalación de Sogama ocupa unha parte dunha parcela cualificada no plan como zona verde, na zona sur, no que son os seus accesos, para axustar o planeamento, a situación real e garantirnos sempre o equilibrio entre espacios libres. A modificación reordena o ámbito de 3.972 metros cuadrados e crea unha nova zona verde no límite oeste do polígono cunha superficie de 2.158 metros cuadrados nunha parcela de titularidade municipal. Este expediente ven hoxe a este pleno despois de ter superado a avaliación ambiental estratégica simplificada e contando cos informes sectoriales de Aguas de Galicia, Delegación de Goberno, Confederación Hidrográfica, Dirección Xeral de Emerxencias, Dirección Xeral de Ordenación e Produción Forestal, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, Instituto de Estudios do Territorio, Ministerio de Industria, Enerxía e Turismo e Dirección Xeral de Urbanismo. Foi tamén, como non, sometido a exposición pública, así como se lle deu a audiencia aos concellos limítrofes sen recibir ningunha alegación sustancial que impida a súa aprobación. Con todas as consideraciones formuladas polos distintos organismos, se preparou este documento final que o informe
tanto do arquitecto como da Secretaría Xeral favorables, sometemos a aprobación hoxe da aprobación provisional. Se alguén quere facer unha aclaración ao respecto. Non? Ninguna, vale. Sí, Sí. Con respecto a este punto da modificación do pexón, sí que é certo que isto xa fora traído a outro pleno. Volvemos a dicir o mesmo que xa dixemos nesa aprobación provisional. Sabemos que se nos vai dicir aquí desde a alcaldía que este é un documento vivo, o que é o pexón, que van seguir aparecendo modificacións que vamos ter que ir resolvendo e que isto, pois, forma parte dos erros dos técnicos, pero a verdade é que estas modificacións temos que volver a insistir e temos logo que dicir aquí en pleno que mostran a realidade do que é o polígono e do que é o pexón, porque o que levamos observado hasta o día de hoxe do pexón é que este non é un documento que sexa totalmente fiel á realidade do territorio, e que tampouco é que supoña unha mellora para os núcleos rurais e para a habitacionalidade de Silleda, todo o contrario. E despois só queremos engadir e queremos volver a preguntar, xo preguntamos no pleno anterior cando falamos deste tema, e se todas estas modificacións canto custaron e quen as vai pagar, porque se aquí o goberno vai asumir a súa responsabilidade en todos estes erros ou van asumir os veciños e todo isto vai parar ás arcas municipais. Estamos ante unha tramitación que é absolutamente rigurosa, necesaria e plenamente xustificada. E que ademais ven dada para proporcionar moitísima seguridade xurídica, máis seguridade xurídica ao polígono. E ademais vai a resolver un conflito histórico ca implantación de Sogama en ese territorio. Os erros que se detectan na modificación no pexón, que xa lles advirto que estamos tramitando outra modificación puntual máis, e virá unha terceira tamén que está en este momento relatado, corresponden expresamente a cuestións competenciais técnicas. É dicir, non temos nós como políticos a decisión de modificar ou non o pexón. Se detectan errores e se corrigen. Evidentemente, os errores que foron provocados polos propios técnicos redactores os van a asumir eles de xeito gratuito. O resto dos errores que son por falta de definición seguramente no territorio, pois asumirá o Goberno municipal e o Concello de Silleda. Advirto a todos os concelleiros que para a aprobación desta aprobación provisional é precisa maioría absoluta. Alguna aclaración máis? Non? Ben. Pois votos a favor. Aprobase por unanimidade. Quero comentarlles aos señores concelleiros e concelleiras que unha vez que está xa aprobado, temos que remitir este expediente íntegro á Consellería de Materia e Urbanismo, que terá un plazo de 3 meses para contestarnos a súa aprobación. En no caso de que non contestes, pois se dará por aprobado definitivamente, pero non entrará en vigor hasta que estea publicado íntegramente no DOGA. Os segundos puntos do orden do día é o expediente 1281/2025 da aprobación inicial da modificación do regulamento de réxime interior do viveiro de empresas do Concello de Silleda. Propóñolles aos concelleiros que se non teñen convinte, poderíamos tamén debatilo conxuntamente co seguinte punto, que é o expediente 1281/2025 da aprobación inicial da modificación do regulamento de réxime interior do viveiro de empresas do Concello de Silleda. Teñen... Sí. A votación faríase, como me indica a secretaria, de maneira separada de cada un dos puntos. Non se teñen convinte en debatilos conxuntamente ou queren debatilos de maneira independente. Sí? Pois ben. Ten a palabra, entonces, debatimos os dos puntos, o punto número 12 e o punto número 13, os expedientes 214/2025 e o expediente 1281/2025. Ten a palabra Estefanía Taín polo Partido Socialista. Días. Neste punto traemos a pleno a modificación puntual do regulamento do réxime interior do viveiro de empresas, na que incluímos a creación dun espazo de coworking e a modificación do uso do despacho de administración, que pasará a ser un novo despacho individual destinado a persoas emprendedoras que se incorporen ao viveiro de empresas, mantendo as condicións e os usos dos espazos de uso privativo. Esta modificación débese ao aumento da demanda e a plena ocupación dos espacios actuais. Consideramos que este é un bo lugar para a creación do coworking, xa que o espacio xa conta cas instalacións
que se poden adaptar facilmente a un entorno deste tipo, conexións eléctricas, internet e zonas comuns que favorecen a interacción entre emprendedores. Ademais, reutilizamos un espazo que ahora mesmo estaba infrautilizado, xa que nesta zona non estaba a ser aproveitada, pendente das necesidades que poidéramos ter nun futuro, e a súa transformación nun coworking permitirá optimizar recursos existentes. Os espazos de coworking son coñecidos por ser puntos de encontro para as persoas con intereses e proxectos similares e que poden fomentar o traballo colaborativo e a creación de redes empresariais. Con esta modificación, potenciamos o desenvolvemento económico local, podendo atraer a novos proxectos empresariais que poden actuar como motor económico, crear novas oportunidades de emprego e fortalecer a economía local e contribuir á revitalización da zona. Cada vez máis persoas, especialmente xente nova, buscan espazos de traballo flexibles e co aumento de teletraballo este podería ser un novo perfil de profesionais a Silleda. O espazo de coworking estará situado no local anteriormente destinado a cafetería e contará con 6 postos de traballos individuais, acceso á zona para comer e unha área destinada a reunións informais. Os postos poderán ser reservar por mensualidades e dispoñerán de conexión eléctrica e acceso a internet de alta velocidade. Tamén se permitirá o acceso á reserva do salón de actos e o seu horario será o mismo que o do viveiro, é dicir, de 8 a 8, de luns a venres e os sábados de 9 a 2. O precio do uso do coworking, despois do estudo económico realizado, será de 29 euros ao mes. É dicir, se estivera completo, cos 6 postos serían 174 euros ao mes. É certo que este importe non cubre a totalidade dos gastos reais do servicio, pero como ocorre cos restos das oficinas, o Concello asume esa diferencia, en apoio a toda a xente que necesite un local para emprender o seu negocio ou necesiten un espacio para poder traballar, garantindo así que o coworking continúe sendo un recurso accesible para todos os emprendedores autónomos ou nómadas digitais que deixen cumprir os requisitos legais administrativos que rexen as tasas de prezos públicos. Empezamos coa primeira quenda de intervencións. Ten a palabra o Partido Popular. Vamos a ver, en relación con esta modificación do regulamento, vemos que, que se trae dun xeito un tanto precipitado por parte do Grupo de Goberno e con bastantes dudas tanto na súa aplicación como no que son a posibilidade das persoas usuarias de determinados espacios como coworking. Falouse de determinadas posibilidades en relación con este regulamento que ao final non vemos incluídos no texto final que se trae a aprobación. Por lo tanto, gustaríanos que se nos explicase esta cuestión, sobre todo en canto ás persoas que poden ser beneficiarias ou cesionarias destes usos, sobre todo no espacio do coworking, que se xeraban determinadas dúbidas. Despois tamén se nos planteou por parte de Alcaldía determinadas cuestións en relación con esta modificación de regulamento e máis ca tasa en sí prevista. Gustaríanos tamén que se nos explicase, dado que parece ser que había que determinadas reticencias ou determinados problemas legais en relación ca aplicación desta cesión de postos de traballo en canto á duración dos mesmos. Planteouse que esa duración poderá ser incluso por días. Entendemos que non hai ningún impedimento legal para que poda ser así. Entendemos que un espacio de coworking que o que pretende é a súa flexibilidade e a súa posibilidade de incorporación temporal ou incluso uso esporádico por determinadas persoas, entendemos que o feito de mantelas durante un período mínimo dun mes ou daqueles que teña pensado utilizar só durante unha semana, ter que facer unha reserva dun posto durante un mes non ten determinado sentido e ao final limita esa flexibilidade que debería ter o espacio coworking. Entonces gustaríanos que pros habilitados se nos diga exactamente se hai algún problema en canto á legalidade de poder plantear usos inferiores a ese período de un mes, porque entendemos que en canto á fixación do precio por usos inferiores, unha vez que se ten o estudio de custos, simplemente sería facer unha división por días e únicamente implementar
os elementos precisos, igual que xa sucede con algunha outra instalación municipal. Por lo tanto, como decimos, nos últimos textos que figuran no expediente non vemos esas incorporacións, aparte de que con estas modificacións se incurren algunha contradición, gustaríanos que nos explicasen estes extremos antes de facer o segundo turno de intervención. Por parte do BNA. Esta proposta que hoxe se nos plantexa aquí da modificación do regulamento do viveiro de empresas máis dos prezos públicos para decidir implantar un área de coworking no espazo que estaba destinado á cafetería no viveiro de empresas, pois a verdade é que para o grupo do Bloque Nacionalista Galego nos parece un vago intento de levar a cabo a moción que nós xa presentamos por parte do noso grupo no pleno ordinario de maio deste mesmo ano, pero a realidade é que esta proposta que se nos plantexa dista moito da proposta que nos trouxemos a pleno. En primeiro lugar, consideramos que o viveiro de empresas non ten moito que ver co espazo que propoñemos, así os puxemos no seu momento neste pleno, cando dende a Consellería de Promoción Económica nese momento se nos dixo que xa estaba traballando nun espazo de coworking. Ese mismo esforzo e traballo que a Conselleira fixo para sair ao paso da nosa moción, expoñendo esta idea de espazo de coworking, mesmo dicía que naquel momento tanto estaban traballando que só faltaban os mobles, pois ese traballo non o vemos reflexado a día de hoxe porque parece ser que non se traballou tanto para que esta idea se nos vexa plantexada 6 meses despois. E o único que se fixo foi modificar un espazo que xa existía. Entón, cremos que isto ven a demostrar outra vez máis a falta de proxecto propio que hai por parte do Goberno no ámbito da promoción económica. Dende o BNG sí que plantexábamos un espacio compartido, pero pensado para persoas de distintas profesións, empresas ou proxectos que puidesen traballar de forma independente, pero nun mesmo entorno. Temos que dicir que a este respecto sí que agradecemos na Xunta de Portavoces que se cambiara e se modificara se cambiara o ámbito referido a nómadas digitais para que non sexan expresamente, especificamente emprendedores os que poidan utilizar estas instalacións, senón que o abano de usuarios sexa máis amplo. Da mesma maneira que tamén que se expoña que dentro deste mesmo espazo poida ser utilizado para outro tipo de actividades, non solamente para o traballo colaborativo, de maneira que tamén diversifiquemos a oferta. Pero, da mesma maneira que estamos de acordo nestes puntos, a proposta sí que nos sigue parecendo pouco ambiciosa, digamos, porque dentro do BNG sí que temos varios puntos. Nós plantexamos un espazo de traballo colaborativo que estivese na propia vila. Sabemos que o Concello ten espazos que poden ser utilizados, que é necesario que se utilicen, que teñan uso, e que tamén o feito de que eses usuarios poidesen estar dentro da vila impulsaría a economía e xeraría máis demanda de servizos. Ao mesmo tempo, tamén cremos que faltan espazos como con máis privacidade, salas de reunión onde se poidesen levar a cabo proxectos concretos, reunións, charlas, o que cada usuario considere e solicite. E aquí simplemente temos un espazo que pode ser compartido, si que se dixo que se pode solicitar a sala de reunións ou neste espazo, cando non este utilizado, se poden facer outro tipo de actividades, pero cremos que a falta destas salas máis privadas dificultaría en moitos casos o seu uso. Polo que cremos que é necesario este espazo en Silleda, pero tamén é necesario traballar para convertilo nunha realidade, pero que sexa con garantías e máis con servizos. E isto é simplemente unha proba para intentar crear un espacio de coworking en Silleda que ao final o único que vai demostrar é o que vostedes queren, que isto sexa un fracaso. Tanto fracaso, como tamén temos que dicilo, como é a xestión que se está levando a cabo desde a Consellería de Promoción Económica, donde vemos que non se admite ningún tipo de suxestións e que esta área simplemente está subcontratada a entidades externas e son as asociacións locais as que realmente manteñen viva a xenda desta vila. Despois, con respecto ao prezo, tal e como falamos na Xunta de Portavoces, si que nós non temos nada que dicir, parécenos un prezo axeitado, porque ao final o prezo ten que
corresponderse pois cos servizos que este espazo pois ofrece. Temos que ter en conta que se fósemos máis ambiciosos, pois o que se podería facer é levar a cabo unha plataforma onde a xente poidese acceder e poidese solicitar o espazo por días, por semanas, por meses, e incluso pagar de forma telemática. Sí que sabemos que aquí en Silleda xa é exemplo diso para solicitar as pistas de pádel, que sí que funciona, pero eso igual é que custa moito. Eu creo que non se trata de custo, senón que se trata de ter vontade para levar a cabo as cousas e que estas teñan continuidade no tempo. Con todo isto que expuxemos, simplemente estamos de acordo en certas partes, non estamos de acordo noutras, non nos vamos a poñer a que isto se leva a cabo, simplemente que nós pois non o faríamos da mesma maneira que se está plantexando. Ben, segundo turno de intervencións, Estefanía Tain. Bueno, co referente ao precio e o acceso por días, a ver, non é unha... Aquí en Silleda, tendo en conta de que son 29 euros ao mes, e outros centros de coworking que hai na contorna ou por aí están falando de que son 150 euros ao mes e os que teñen acceso ao día estarían pagando 19 euros ao día. Creo que pagar 29 euros ao día, inda que alguén solo veña, pois igual o utilice 15 días ao mes porque está aquí de vacacións ou calquera cousa, creo que é accesible para todo o mundo, vamos. Pero, bueno, máis que nada, o precio é que está fixado polo estudio económico e non hai nada máis que poidamos facer en ese caso. Na ubicación, pois, seguro que hai sitios moitos mellores ou aquí no centro para a súa localización, pero é que ahora mismo calquera outro necesitaría máis obras para a súa adaptación. Por eso, ahora mismo vais levar a aproveitar este sitio que xa temos e que cumpre cos requisitos necesarios. E ojalá no futuro estivera completo de todo, tivéramos lista de espera para poder utilizalo, porque estaríamos encantados de poder buscar cualquier outra ubicación aquí no centro para poder preparar outro centro máis, ou 2 ou 3, os que fixeran falta. Pero agora mesmo non sabemos se hai 6 postos, e se estiveran listos, pois poderíase facer a preparar calquera outro sitio, en calquera das dependencias municipais, ou en calquera local que estivera vacío. É verdad que non é o mismo un autónomo que este emprendendo que alguén que sea un nómada digital e que traballe para unha gran empresa teña un soldo fixo todos os meses para poder utilizar o viveiro de empresas. Pero é que adaptámolo para que todo o mundo poida facer, tanto os pequenos emprendedores que queiran empezar a traballar, que non teñen despacho, que non teñen igual ou na súa casa, que non viven solos e non teñen un sitio adaptado para poder traballar tranquilos, ali van a poder facer. Teñen o salón de actos, onde tamén se poden organizar reunións, poden facer talleres, pódese utilizar para un montón de cousas. Despois, que máis dixer? Ahora me lío. Non me acordo que máis era o seguinte punto. Que máis dixo ella? Ben, finalizado o turno de Estefanía Taín, pasamos ao turno de Ignacio Maril. Como vostede decía que quería unha explicación previa ao seu turno por parte dos interventores, eu antes de darlle a palabra ao interventor, se quere intervenir, claro, por suposto, faulle unha reflexión. Nos convocamos unha xunta de voceiros porque este asunto parte dunha moción aprobada por unanimidade de todo este Concello e acordamos reunirnos para establecer uns criterios e que todos estiveramos de acordo con eles. Vostede agora, ao diálogo que eu propoño, vostede chamalle dudas. E que increíble. Eu me sento con vostedes para aclarar que isto veña aquí todos de acordo e vostede fala de que eu plantexo dúbidas. Non, eu plantexei diálogo. Si, vostede dixo, había moitas dúdas, está mal planificado, había moitas dúbidas, teño anotado aquí literalmente, dixo vostedes dúbidas. É dicir, vostedes nos piden diálogo e agora nos acusan de dialogar. É o que está facendo vostede. Si, señor, dúdas. Nos piden diálogo e agora nos acusan de que tiñamos nos moitas dúdas con este texto, que había dúdas xurídicas, dúdas... Home, non sei, se son a única que escoitei. Vostede dixo aquí que tiñamos nos dúdas xurídicas.
Vale? E os problemas legais aos que vostede se refire os debatimos exactamente na Xunta de Voceiros e falamos de que seguramente, por parte da intervención, sería moito máis cómodo ter un período de 3 meses de pago completo, vale? E que nós decidimos poñelo con un mes solamente, a pesar de que esa tramitación iba a ser moito máis complicada, porque entre dar altas e dar baixas vai a pasar tempos. Non diga que non, porque vostede foi o que dixo na súa intervención. Así que se queda claro outra vez. Vamos a ver, o que dixemos foi que, o que se nos planteou nesa Xunta de Voceiros, era que por parte de intervención non se permitía ou non se quería permitir períodos inferiores aos 3 meses e que ao final que se conseguira rebaixar o período de un mes. E o único que estou planteando é que se nos diga se xurídicamente é posible facer eso por días. Xurídicamente e se é legal facelo por días, incluso ter unha tasa por días. E tamén pedimos, porque eu non o vin nesa modificación nin nos expedientes que hai no propio expediente, onde se recolle o tema dos nómadas digitais, porque non o vin, o sea, pode estar, pero non o vin nin no anexo, nin o vin nos cesionarios que se poden recoller, que se podan recoller. Simplemente hai unha excepción para aqueles proxectos que se poidan entender de interese e que non cumplan os requisitos. Pero entendemos que eso non encaixa dentro do que son os nómadas digitales. Por eso pedíamos aclaración e saber si ese planteamiento é posible, si é legal facelo por días, si é legal facer ese pago por días, si esa adjudicación por días, e tamén o tema dos nómadas digitales. Foi o único que dixen, e o que se dixo nesa Xunta de Voceiros foi eso, e que inicialmente por intervención só se planteaba como mínimo 3 meses e que se conseguiría rebaixar a un plazo de un mes. Foi o que se dixo na Xunta de Voceiros. E nos planteamos que precisamente por esa flexibilidade que debe ter un espacio coworking que debería ser posible. Por qué? Porque senón o que estamos falando é de, oxalá, as listas de esperas, porque, como son só 29 euros, hai xente que pode coller para unha semana cando este de vacacións. E ao final teremos un espacio que se utilizará unha semana e estará 3 semanas ou 4 vacío. E iso é o que non queremos. Por eso, pedimos esas aclaracións que se nos podan facer dos habilitados, supoño que non é unha aclaración complexa, e tamén en relación cos nómadas digitais, que non quedou aclarado na intervención da concelleira, en donde se recollen eses pois que podan ser cesionarios eses nómadas digitais, aínda que non cumplan esas cuestións en relación cos espacios coworking. O uso por días quedou perfectamente explicado pola concelleira no seu turno de intervención. Ten a palabra o BNG. Pidime unha aclaración antes do meu turno en relación con esas cuestións. Non estamos pedindo esas aclaracións por parte dos habilitados antes de facer a nosa segunda intervención. Ten a palabra o BNG. Perdone, vamos a ver, estou dicindo, pedimos esa aclaración, temos o noso segundo turno para poder falar. Estamos pedindo que se fagan esas aclaracións. Bueno, chamar a orden, ten a palabra o BNG. Vamos a ver. Bueno, pois este é o diálogo que usted plantexa e esta actitude de absoluta dictadora desta alcaldesa. Ten a palabra o BNG. Vamos, que increíble. Non teríamos moito máis que engadir. Ao final, o único que hai que deixar claro aquí é que estamos falando dun servizo público, non estamos falando dunha empresa privada que poida establecer os prezos que quere. Entón, ao final, bueno, pues temos que ver que se ofrecemos un servicio público para todas as persoas, pois habrá persoas que cobren un soldo máis alto e que ao mellor que irán acceder e bonificarse, que isto non é unha bonificación, simplemente un prezo, que irán acollerse a este espazo de coworking, aproveitándose, podemos dicir entre comillas, e habrá outras persoas que de verdade o precisen e que teñan que pagar ese precio baixo. Entonces, creo que aquí non tería que haber máis debate, deixar eso en riba da mesa. Para o turno de peche, quere dicir algo máis? Ben, pois procedemos a votación. Votos a favor da proposta? Votamos primeiro, perdón, sí, para aclarar, vamos a votar en este momento o expediente 1281/2025, aprobación inicial da modificación do regulamento de réxime interior do viveiro de empresas do Concello de Silleda. Votos a favor? Abstencións? En contra? Apróbase cos votos a favor do Partido Socialista e o BNG e o voto en contra do Partido Popular. Vamos ao seguinte punto, a votación do seguinte punto, que é o expediente 1297/2025, aprobación inicial da modificación do precio público do viveiro de empresas do Concello de Silleda. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Apróbase cos votos a favor do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Popular. Vamos agora á parte da actividade de control.
facemos como sempre, se lles parece, deixamos a dación de contas de resolucións da alcaldía para tratalos con rogos e preguntas e, por tanto, pasaríamos, se alguén quere decir algo do período medio de pago e morosidade, se non pasaríamos xa a moción do BNG sobre o plan de mantenimento urxente do Centro de Saúde de Bandeira. Ten a palabra... Sí. Ten a palabra o BNG. Teñen todos vostedes unha emenda por parte do Partido Socialista incluída nos, bueno, que se lle foi entregada antes da sesión plenaria. Nós aquí presentamos hoxe esta moción porque, como moitos saben, o Centro de Saúde da Bandeira leva anos padecendo unha situación de deterioro que afecta non só as instalacións internas, sino que o espazo exterior, as externas. As filtracións de auga desde o tellado, a falta de mantemento ordinario e o abandono xeral son evidentes para quen utiliza ou traballa neste centro. Son cuestións que calquera persoa pode comprobar cunha simple visita ao ambulatorio. Compre lembrar que durante a negociación dos orzamentos locais para o ano 2025, desde o BNG de Silleda conseguimos que se incluíse unha partida específica para a reforma da coberta do centro, cun total de 112.000 euros, co obxectivo de poñer fin ás filtracións de augas que se rexistran desde hai anos. Pero sabemos que isto non é suficiente. Por iso, con esta moción, reclamamos que se acometan tamén outros traballos complementarios e urxentes de conservación e mantemento, como son o repintado das salas interiores, que están cheas de humidade, completamente negras, a reposición do sistema de iluminación interior, que foi retirado hai uns anos e non foi reposto, a sustitución das lámpadas rotas no exterior, todas, a limpeza a fondo da beirarrúa e da rampla de acceso, que cando chove está moi resbaladiza, e a revisión do mobiliario e das zonas comuns. Ademais de outras actuacións que servirían para devolver ao centro e a súa contorna o coidado que merecen. Son actuacións básicas, de sentido común, que non poden seguir agardando. Estas demandas non son caprichos do BNG de Silleda, son reclamacións constantes dos empregados, dos doentes e da veciñanza, que están fartos do abandono ao que se ve sometido ao ambulatorio. E inda que o mantemento deste edificio poidamos argumentar que se trata dunha competencia impropia, e nos gustaría, porque si nos gustaría, entendemos que é o correcto, que isto ten que asumilo a Xunta de Galicia, o certo, a realidade, é que o edificio neste momento é titularidade municipal. E mentres esa situación non mude, non se chega a un acordo coa Xunta neste sentido, a quen lle corresponde garantir que as instalacións están ben coidadas é o Concello de Silleda. Non vale escudarse en competencias nin en excusas burocráticas. A saúde non entende de papéis, entende de feitos. Desde o noso punto de vista, o estado actual do ambulatorio da Bandeira é, lamentablemente, unha mostra clara da desidia e da falta de proxecto deste goberno municipal. Non é só unha cuestión de recursos, senón de prioridades e de vontade política. Un goberno que deixa que un servicio público esencial chegue a este nivel de abandono está demostrando que non ten un proxecto serio para a saúde. Por iso, para acabar con esta situación, traemos esta iniciativa ao Pleno, para instar ao Goberno Municipal a redactar de maneira inmediata un plan de mantemento urxente do Centro de Saúde da Bandeira que solucione todas estas eivas que indicamos na propia moción. Estaba preguntando quen sería o turno de intervencións, Partido Popular. Nos estamos totalmente de acordo con que se leve a cabo estes traballos por parte do titular do inmoble, que neste caso é o Concello, e, por lo tanto, estamos de acordo con esta moción. Por parte do Partido Socialista ten a palabra a concelleira Ángela Troitiño. Bos días. Tal como dixo a alcaldesa, antes de comezar, entregueilles unha proposta de enmenda que logo espero me digan se aceptan ou non, pero que me gustaría dar algunhas explicacións antes e teño que decir que tanto o Centro de Saúde de Bandeira debería de ser competencia directa como ben dixo Xerardo nese caso, competencia directa da Xunta de Galicia, igual que o é o Centro de Saúde de Silleda.
Eu creo que non é correcto que se nos asignen responsabilidades que non nos corresponden, e esta moción eu penso que debería de ir máis enfocada en exixirlle á Xunta que cumpra coas súas obrigas e non en facer listados de tarefas que o Concello actúe e logo que outros digan que o fixeron gracias a eles ou o que sexa. Eu creo que, dito isto, o Concello de Silleda tamén teño que decir que xa está a realizar mantementos durante todo o ano neste centro de saúde de Bandeira e falamos de tarefas indispensables, como pode ser o pago da luz do edificio, e aquí teño que explicar que o tema das luminarias, si é verdade que pasa igual que pasa no CEIP de Silleda, que son luminarias tan antigas que chega a un punto que a veces non hai repostos e mesmamente a empresa de electricidade que vai ou o técnico que vai no seu momento cando se funde algunha luminaria pois non atopa repostos para poñer. Entón, por iso, a veces no CEIP de Silleda nos pasa igual en algúns casos. Tamén se fai cargo o Concello do pago de calefacción, tamén do servizo da limpeza, tamén de cambios de cristais e pechaduras cando en ocasión se producen algunha incidencia, tamén de limpieza de pintadas e reparacións, porque sabemos que ali de vez en cando tamén hai actos vandálicos, sustituímos e repoñemos material nos baños. De feito, eu antes comentabades que eran queixas dos propios empregados e de veciños. Eu recordo que fai non máis dunha semana chamaron do Centro de Saúde de Bandeira para decir que se había roto algo en concreto no baño e se foi a repoñer o día seguinte. Entonces, bueno, non sei, cada vez que teñen algo que repoñer ou que se estropea, normalmente nos avisan para ir a repoñelo e imos. Entonces, bueno, non sei. Bueno, eu creo que non é... Por lo tanto, non creo que sea falar de abandono ou desatención do edificio, porque o Concello fai un montón de mantemento durante todo o ano nese centro de saúde. Si quería aclarar con respecto aos puntos da moción e o listado de cousas que hai aquí na moción que presentaron, que, por exemplo, a reposición ou retirada do cartel do centro de saúde, este cartel que pon centro de saúde puxo a Xunta de Galicia, polo tanto entendo que son eles quen deben de cambiálo ou solucionar o arreglo. A retirada do moble de anuncios do acceso tamén o puxo a Xunta de Galicia no centro de saúde, polo tanto creo que deben de cambiálo eles. Os postes do izado das bandeiras tamén o puxo a Xunta de Galicia. Entón, eu creo que aquí me dá a sensación de que eles lle gusta deixar pegada en algúns centros e deixar esa huella de poñemos isto, poñemos aquilo, sin darse conta de que co paso do tempo as cousas se estropean e teñen que cambialas. E entón, cando depois se lles olvida que hai que cambialas. Como pasa co cartel dos anuncios, ou como pasa co letreiro do centro de saúde, ou como pasa co izado das bandeiras. E igual cos mobles do interior do centro de saúde, tamén o puxo a Xunta de Galicia, entón entendo que deberían de repoñelo eles. Entón, bueno, son ambos puntos que van na enmenda, se refire a un a eso e outro a instar ao goberno municipal a facer, por exemplo, o tema do pintado, que tamén mencionan na moción, que eu creo que é mellor empezar a casa polo tellado e cambiar a cuberta e logo pintado, e que non nos pase igual que pasou no CEIP de Bandeira, que unha vez cambiado o falso teito e as luminarias, as semanas entrou auga e estropeou as luminarias que puxeron novas e o falso teito. Entón, bueno, creo que é mellor esperar a que se cambie a cuberta e despois facer o resto o pintado e o cambio de focos e iluminación. Teño que decir tamén, e quería recordar, que a renovación da cuberta está acordada coa Xunta de Galicia, gracias á xestión antidas coa Consellería de Sanidade, dentro do 2 de 10 de 2024, que fai máis de un ano que fomos a Consellería a falar este tema. Agora estamos á espera de que se asine este convenio e que a Consellería nos indicou que o faríamos a principio do ano que ven. Si é verdade que nos dixeron que se podían acometer ao cambio da cuberta agora no inverno, pero a verdade é que non nos pareceu momento para que a xente este indo ao médico ali e se este cambiando a cuberta. O sea, é mellor esperar a que faga o tempo, polo menos para este tipo de obras. E quero recordar tamén que a Consellería, eu penso que debería de facer o pago do 100% deste cambio de cuberta e só fan o 50% e, polo tanto, o Concello se vai a facer cargo do outro 50%. Entón, bueno, eu que teño a miña explicación, non sei se despois estaredes de acordo ou non ca enmenda que vos entreguei, pero non teño máis nada que decir. Turno de palabra do Brega. Sí, nos agradecemos esta enmenda e en parte podemos estar de acordo en certas cousas. É certo, xa digo por insistir, que estamos de acordo que é injusto que se lle cargue responsabilidades ao Concello que non debería ter, pero que as ten. Esa é a realidade.
igual que ten outras responsabilidades noutras cousas e non deixamos que a escola infantil ou os colexios pois, estean nun estado deplorable, pois non deberíamos facer o mesmo co ambulatorio da Bandeira, por moito que sexa injusto. A realidade neste momento é a que é, e haberá que pelexar por cambiala con outra xunta de Galicia, pero a realidade agora é esa. Entón, aquí nesta emenda que vostedes nos din, o que fan é patada para diante a un tema e non se fixa ningún plazo para chegar a un acordo. Un par de cuestións. Vostedes aquí din que xa foi acordada coa Xunta de Galicia a reparación da coberta do centro de saúde. Bueno, nós o que temos entendido é que o que foi acordado é que o Concello ia financiar o 100% da obra. Non sei se iso mudou. Ia financiar o custo total da obra. Entón, que estamos esperando a que faga a Xunta de Galicia? O que vai facer o Concello é financiarlo. Entonces, isto hai un acordo desde fai máis dun ano, temos uns orzamentos desde, non recordo se o mes de marzo, e o Concello xa anunciou que iba a financiar isto con fondos provinciais. O que non se entende é porque sigue entrando auga no centro de saúde da Bandeira a día de hoxe, cada día que chove. Debeuse facer xa ou poderase facer ao mellor as obras no inverno. E por outra parte, vostede dime, eu entendo que hai cousas que están desfasadas e ao mellor non se poden conseguir lámpadas para sustituir as que estean moi vellas, pero que estamos falando, non recordo o número, pero si chega a 12, pois penso que non chega ni siquiera a 12 luminarias interiores, pois haberá que facer unha compra de 12 luminarias e repoñer as que hai e non seguir dando, obviando un problema que existe. Calquera persona, porque hai que non lo din moitas persoas, calquera persoa que use o centro de saúde, que viva por aquela zona e use ese centro de saúde, que son os que non usan a sanidade privada, pois chega ali e ve como está o estado das luces interiores, como está as humidades, os manchóns negros. Eu creo que non é unha cuestión de caprichos nin de poñerse a pelexar con quen debería facelo, porque nesas pelexas ao final quen sale perdendo son os cidadáns e non se soluciona o problema. Vémolo noutras cousas como a saída da autoestrada de Lamela, que levan 20 anos así, entre administracións pelexándose e os veciños pois salindo e transitando por unha carretera en mal estado. Este é o mesmo, levamos os veciños que usamos ese centro de saúde, levamos moitos anos vendo como aquelo non se fai ningunha mellora a conta de que debería ser da Xunta e do Concello e non se avanza. Nós estaríamos de acordo en aceptar esta emenda, pero fixando un prazo. É dicir, bueno, simplemente por matizar, nós na nosa moción xa decimos que os traballos interiores, en particular o de pintado, debería esperar a que se fixera o arranxo da coberta. Xa o decimos nun dos puntos. Debería ser subsecuente, consecutivo. Respecto ao resto de arranxos que pedimos, eu creo que é urxente facer unha limpeza en profundidade da rampla de acceso. Se pasan por ali un día que chova, poderán comprobar como está a rampla de acceso e como é resbaladiza e presenta problemas. E o resto de cousas que se lle piden á Xunta de Galicia nos estamos de acordo, pero debemos poñer un prazo de 3 meses. E se nese prazo de 3 meses a Xunta de Galicia non executa estes traballos que vostedes din aquí no punto 1, pois debería facelo o Concello. Tomo a palabra eu. Na emenda que presentou a concelleira pon claramente que se vai instar ao Goberno Municipal a que execute todo o que é o repintado, iluminación interior e a limpeza profunda de musgo na rampa de Vera Rúa, unha vez finalizado o cambio de coberta, de xeito inmediato. En todo caso, por que se pon así? Despois do cambio da coberta, pois tamén o pon a propia moción, porque por unha cuestión de orde constructiva. Temos que realizar unha vez que se rematen as obras de coberta para evitar duplicidades de traballos, para evitar despois deterioros por culpa das obras ou para tamén non incurrir nun gasto ineficiente dos recursos públicos. O resto das cuestións, como o cartel do centro de salud, os móveis da entrada, evidentemente, nós non temos capacidade económica para cambiar o mobiliario completo do centro de salud, que é o que fai falta neste momento. E creo que cambiar o cartel de fora ou cambiar as barras das bandeiras pois é unha cuestión que tampouco vai afectar
consecuentemente, ao uso e disfrute dese espacio por parte dos cidadáns. Por tanto, creo que é urgente, que pode ser o pintado, cambios luminarias e demais, o que estamos pedindo na enmienda é que se vai a facer de xeito inmediato, tan pronto como a orden constructiva así nos lo recomende. Fixar un plazo de 3 meses pode ser arriscado, porque igual que vamos esperando dende o mes de outubro do ano pasado a firma dese convenio, non sabemos canto tempo vai a tardar máis a Consellería. Por tanto, eu non podo asumir un compromiso que non me afecta a mí. E unha aclaración. As obras do Centro de Saúde se van a financiar o 50% con Plan Concellos, o 50% con convenio da Xunta de Galicia. Vamos a financiar o 100% con axudas de outras administracións. É dicir, vaise construir o 100% con recursos do municipio que nos corresponden a través do Plan máis provincia, dixen Plan máis concellos, e o resto con recursos da propia Consellería. Ese aforro económico do 50% que vai a pagar a Consellería, en vez de utilizarlo dos recursos provinciais, estamos empleando esos recursos en outras obras e instalacións do propio municipio. Entón, bueno, eu, feita esta aclaración, non sei se a emenda pode seguir todavía en adiante ou se decae. Nos consideramos que, o sea, o que lle estamos pedindo é que poña un prazo, aínda que sea arriscado, porque o que, se non poñer prazo é dar unha patada adiante, espera un momento, é dar unha patada adiante a un problema e esperar a boa fe da Consellería. O que lle quero preguntar é que se espera dese convenio, ademais da cofinanciación. Nese convenio falouse ou espérase que a Xunta de Galicia asuma dunha vez este ambulatorio ou non? Que é un tema que sempre leva uns cantos anos sobrevoando todas as reunións do Concello ca Consellería de Sanidade, e o que nós estaríamos de acordo, entendo o que di da orde constructiva, o que non entendo é que haxa que esperar para limpar ali a rampa de acceso que está molestando. Mañá chove, creo, o luns me parece que tamén outra vez chove, e é un problema para os usuarios. Non sei se poden facer eso, siquera antes do... Nós estamos de acordo en esperar a reposición das luminarias e o pintado a despois de que se rematen as obras da cuberta. Creemos que hai que limpar xa unha mancha que hai ali, que se volve resbaladiza porque cae auga e créase musgo. E respecto ao resto de cousas, nós o que diríamos é sí, pero hai que esperar un pouco. Os centros de saúde non teñen que ter bandeiras. Isto era a publicidade que facía Fraga no seu momento, que lle gustaba moito. Siquera puxeron as de Galicia, pero un centro de saúde non ten que ter bandeiras. Entonces, nós o que decimos é hai que retiralas, hai caixas ali de electricidade da iluminación exterior abertas, que tamén son perigosas. Non serán perigosas porque está cortada a electricidade, pero non é correcto que lle entre auga. Por lo tanto, poñamos un prazo, 3 meses ao mellor é arriscado, 4. Pero non debería ir a cousa máis ali. Se aceptan estas enmendas e se comprometen a limpar xa a rampa de acceso, nos estamos de acordo ca emenda. Ben, pois compromiso adquirido. En todo caso, aclararlle, con respecto ao tema da cesión do Centro de Saúde de Bandeira a Xunta de Galicia, é que en marzo do 2009 esta alcaldesa asinou co Consello de Sanidade un convenio sobre a asunción dos custos de mantemento dos centros de saúde de Silleda de Bandeira. 2009. Se lle trasladou, ademais xa, isto foi en marzo de 2009, se lle trasladou xa no ano seguinte toda a documentación necesaria de titularidades, que foi complicado conseguir registrar esta obra, se lle trasladou toda a documentación necesaria para que puderan facer esta asunción. Dende entonces, si se asumeu por parte da Xunta de Galicia o Centro de Saúde de Silleda, e o da Bandeira non asumen porque consideran que non van a asumir ningún consultorio médico a pesar do acordado no pacto local do ano 2009. Polo tanto, é unha cuestión que está encima da mesa. Hubo unha amenaza incluso da Xunta de Galicia de que no caso de que tiveran que asumir esos custos pecharían o propio centro de saúde. Por lo tanto, por eso o Concello sigue mantendo ese centro de saúde aberto e asumindo todos os gastos que relatou extraordinariamente ben a Concelleira de Sanidade. Entonces entendo que con este compromiso de limpeza do exterior si se aceptaría a... Perfecto. Alguna consideración por parte do Partido Popular? Non. A inclusión. Vale. Me está advertindo a secretaria que, como por costumbre, que é algo que comentámoslo incluso antes que deberíamos de mudar, as mocións nunca se inclúen na orden do día do
das comisións informativas, polo tanto temos que votar primeiro a súa inclusión do pleno, a pesar de que xa temos debatido, foi un erro meu por non telo feito previamente e dela por non darme un codazo. Entón vamos a votar dúas veces, primeiro a inclusión e despois ao debate. Votaríamos a inclusión entonces. Votos a favor? Por unanimidade, e votaríamos entonces a moción do BNG ca emenda do Partido Socialista que di que se va a instar a Xunta de Galicia a reposición do mobiliario e elementos exteriores do centro de saúde que están en mal estado de conservación, nomeadamente a reposición ou retirada do cartel exterior centro de saúde, reposición ou retirada do moble de anuncios da entrada, retirada do aliñamento dos postes de bandeiras, revisión e, de ser preciso, reposición do mobiliario das zonas comúns, sales de esperas e aseos. E instar ao Goberno Municipal a que, unha vez finalizado o cambio de cuberta, proceda de xeito inmediato a execución das actuacións de mantemento que afectan ao interior, repintado, iluminación interior a contorna inmediata, limpeza profunda de musgos de rampla e beiras rúas, as cales, por razóns técnicas e de orden construtiva, deben realizarse unha vez rematadas as obras de cuberta, evitando duplicidades, deterioros prematuros e un gasto ineficiente dos recursos públicos, facendo constar en ata por parte desta alcaldesa o compromiso expreso de que se vai a facer a limpeza do exterior de maneira inmediata. No. Quedamos de que se a limpamos de maneira inmediata el este. Todos de acordo? Sí. Queda recollido na acta o compromiso político da limpeza exterior. Vamos entonces a votar a proposta. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Pasamos ahora mismo á moción do BNG sobre o plan de desbroces de camiños, fincas de montes e titularidade municipal. Ahora sí vamos a votar a inclusión primeiramente no orden do día. Votas a favor da moción, da inclusión? Unanimidade. E ahora sí que ten o turno a voceira do BNG. Ben, traemos hoxe esta moción a debate porque somos totalmente conscientes de que Silleda ten un territorio moi amplio, de 169 km cadrados que están divididos en 33 parroquias, polo que temos que falar de un gran número de camiños de titularidade municipal que vertebran as zonas forestais, que dan acceso a fincas, a ríos e a regatos. E tamén existen fincas, porque aquí facemos unha división entre os camiños, e tamén fincas que están rexistradas en catastro de titularidade municipal que históricamente foron montes veciñais en mancomún. Tal como podemos observar, moitos destes camiños están actualmente parcial ou totalmente tapados por maleza. Temos que ter en conta que moitos dos que son transitables a día de hoxe pois é grazas a pescadores e cazadores que se van abrindo paso para poder acceder ao monte. Todo isto pois dificulta o acceso a moitas fincas, tanto naquelas onde sí que se levou a cabo a concentración parcelaria e quedaron moitos camiños abertos en moi boas condicións no seu momento, pero que foron empeorando pola falta de mantemento, e tamén noutras zonas onde pois non chegou aínda a concentración. Este difícil acceso provoca que moitos propietarios pois atopen dificultades para levar a cabo as labores de xestión e de mantemento, como a de tratamento de biomasa. E tamén vemos que isto provoca que haxa un acrecentamento do risco de incendio. O que teríamos que sumarlle que no caso de ocorrer isto, as labores de extinción pois tamén se verían limitadas. No caso das fincas que mencionamos ao comezo, estas atópanse en total estado de abandono por parte da administración local, polo que a xestión da masa forestal, así como da limpeza da biomasa, pois debería ser prioritaria para este concello, de maneira que tamén a administración pois fose exemplo de conservación do territorio e de prevención de incendios. Temos tamén que engadir a todo isto que o Goberno Municipal pois ten subcontratadas as labores de limpeza de cunetas de camiños municipais pero que están asfaltados, e incluso este ano pois incrementou o importe destinado a tales fin. Polo tanto, todos os lotes a desbrozar están dentro dun contrato de limpeza de camiños. Entón, consideramos que os recursos municipais, que sabemos que existen, tanto humanos como materiais cos que conta o Concello, deberían adicarse prioritariamente á limpeza de camiños de monte de titularidade municipal durante todo o período de outono, inverno e primavera.
Por todo isto, propoñemos a adopción dos seguintes acordos. Por un lado, que o Goberno municipal poña en marcha un plan de desbroces de camiños de monte de titularidade municipal. Dito plan deberá ser público e indicará os medios que o Concello vai destinar a estas actividades de limpeza, identificando as parroquias nas que se van realizar os traballos de maneira prioritaria, de modo que a cidadanía poida valorar os avances na execución dos traballos. E, por outro lado, que o Goberno municipal ordene antes do próximo verán a limpeza de todos os montes rexistrados no catastro como de titularidade municipal, en particular os situados nas parroquias de Vilar e de Abades. Quero expoñer aquí que temos que ser conscientes da importancia que ten unha boa xestión do forestal e, ao mesmo tempo, tanto para a dinamización do rural como para o acceso e para o emprego que isto podería xerar. Entón, é necesario facilitar e fomentar dende a propia administración, neste caso o propio Concello, que as persoas poidan acceder ás súas fincas de monte. Ten a palabra o Partido Popular. Sí, nós estamos totalmente de acordo con esta moción. De feito, en varias ocasións trouxemos solicitudes de que se fixeran estes traballos, sobre todo nas épocas nas que nos está facendo os desbroces nas outras pistas. Entendíamos que era viable e seguimos entendendo que é viable. De feito, pois, unha das últimas propostas era unha pista en Fiestras, trouxerase tamén a través dunha moción, e sobre todo porque moitas destas pistas o que sirven pois son para comunicar determinadas zonas ou determinados núcleos no rural. Eran pistas que eran moi utilizadas polos gandeiros para facer os desplazamentos entre unhas zonas e outras, e, sin embargo, pois están totalmente en desuso precisamente porque están totalmente intransitables. Bueno, parece-nos ben tamén que se faga por parte do Bloque Nacionalista Galego pois ese recoñecemento á labor que fan os cazadores e os pescadores pois no mantemento de determinadas pistas, como neste caso as pistas de monte e determinadas infraestructuras ca súa actividade. Pero, como decimos, entendemos que é perfectamente asumible por parte do Concello, trouxémolo en moitas ocasións e esperemos que esta proposta, pois, hoxe sí, salga adiante, xa que entendemos que é moi importante para os nosos gandeiros, para os nosos agricultores e, sobre todo, para todos os veciños do rural e para a posta en valor pois, de todas esas fincas de monte que temos no noso Concello. Bueno, nos é que non conseguimos entender correctamente o fondo desta moción. Non sei se que queren voltar a falar aquí tamén de falta de proxecto, como fixeron nas anteriores intervencións. As miñas concelleiras son moi humildes e non se defenderon ninguna das dúas desa acusación, pero antes de empezar con este debate sí querría facelo. Falan vostedes de falta de proxecto en sanidade, cando falta de proxecto de cambiar lámparas ou tal, cando temos un plan de saúde mental que non ten ningún concello do noso tamaño, cando temos en marchas planes de saúde como o Camiña Silla da Camiña ou Silla Movemente, o programa desta a túa saúde e colaboración entre o Centro de Saúde e o Ayuntamiento de o Concello de Silleda, ou en promoción económica, que din vostedes que non temos proxecto porque todo fan os colectivos, cando a nosa concelleira acaba de montar unha feira con un éxito rotundo de promoción do produto. Tamén está ahora mesmo lanzando unha campaña para o fin de negro para promocionar os descontos en todas as comarcas e que acaban de poñer, ademais, en colaboración ca Concellería de Cultura uns premios de 3.600 euros para o programa Vai de Parroquias. Entón, non entendemos, e aquí tamén é que están vostedes tan empeñados en facer creerlle a xente que estamos faltos de proxecto e facerlle creer a xente que aquí todo se fai gracias a vostedes que viven instalados nun relato que non é a realidade. Isto non é a realidade. Entón, eu, frente a relatos interesados, me gustaría que me aclarase mellor a que se están referindo con estas limpezas en Vilar en Abades, a que están referíndose con que non traballamos en outubro, novembro, decembro cas máquinas dos tractores. Explíqueme un pouco mellor, porque están vostedes nun relato totalmente equivocado. E eu, despois, determinaremos o noso voto a favor ou en contra desta moción, se eu consigo entender se isto ten algo máis que ver co interese de Silleda ou con interese político para despois decir que facemos todo nos. Teñen a palabra. Bueno, espera, perdón, que se me esqueceu, porque ademais piden vostedes un plan. Eu recordo que no ano 24 acordamos entre as dúas forzas políticas un plan de desbroces que aparece recollido exactamente todo o que vos están pedindo, as campañas, os períodos, os medios, todo por meses. Ese está feito, que eu non consigo entender
Que é o que están pedindo? Ben, sorpréndeme agora que salga con este debate da falta de proxecto. Estamos debatindo os desbroces de pistas de titularidade municipal de monte. Creo que é que tampouco, non sei, que parte non entenden diso. Vamos poñernos aquí a debatir de outras cousas cando sempre di que non se poden debater fora dos puntos outros temas. Bueno, fora do paripé que queira vostede montar, que lle queira explicar aos veciños, nós aquí o único que pedimos é que se abran os accesos a fincas, que se limpen as pistas forestais. Agora mesmo sáltame co calendario que se fixo en 2024 deprisa e correndo de pistas asfaltadas, que temos que dicilo, non se cumpriu. É que non sei a que trae eso. Dinos que non entende isto, pero sáltanos con outra cousa. Bueno, creo que é bastante claro, creo que calquer veciño o entende, foron os propios veciños os que nos dixeron que isto era necesario, que querían acceder ao monte, viuse no verán cando se provocan incendios. Chamaron os veciños tamén para falarnos de fincas de titularidade municipal que están sin desbrozar. Despois, cánsase desde o goberno de dicir á xente que ten que ter todo limpo, que ten que ter todo limpo e hai que ter unha responsabilidade. Comece por ter esa responsabilidade. Eu creo que, máis claro do que expuxen aquí os meus argumentos, creo que a maioría dos concelleiros que estamos sentados neste pleno comprenderon perfectamente a que nos estamos referindo desde o Bloque Nacionalista Galego. Creo, non sei o Partido Popular se non percibeu o que estábamos expoñendo. Se vostedes xa están traballando nisto, cousa que non nos sorprende porque están traballando en todo, nós non queremos construir un relato, nós simplemente estamos trasladando o que nos di a cidadanía, igual o que deberían era escoitar máis a cidadanía e aceptar suxerencias. Non queremos aquí montar ningún relato, nin levarnos despois aquí os galóns, nin levarnos os premios de que todo estamos facendo. Non, simplemente estamos solicitando que se leve a cabo un plan de desbroces de pistas forestais, pistas de monte, que son de titularidade municipal. Non vamos ir pedir á Xunta, non lle vamos ir pedir ao Estado e non lle vamos pedir a ningún veciño que abra as pistas de monte. Teremos que pedir á administración competente. Así que eu creo que vostedes decidirán o seu voto, non sei se fun clara, probablemente non o sea, entón a decisión xa queda nas súas mans. Segundo turno para o Partido Popular. Nos entendimos perfectamente a proposta. Que non quere entender é porque non quere entender, basicamente. A proposta está clarísima, como decimos, xa o fixemos en varias ocasións, trouxemos mocións similares, pero co mismo resultado de non querer entender as necesidades do rural por parte do goberno municipal, que fala de proxecto, de que teñen moito proxecto, que teñen moitas cuestións. Bueno, gustaríanos, tamén entre estas cuestións, despois en robos e preguntas faremos, porque hai moitas inversións que se fixeron no rural e que están absolutamente faltas de condido 8 anos despois, seguirán así moitos anos. Por lo tanto, nos apoiamos esta proposta, entendemos que está suficientemente clara e o único que hai, esa desidia e esa falta de traballo por parte do goberno municipal para atender estas cuestións. Ben, visto que non se me aclarou que por que piden en particular os seus parroquias de Vilar e Abades, visto que non me aclararon porque din que non utilizamos as máquinas en outubro, en inverno e máis en primavera para desbrozar pistas de monte, eu voulle repetir, están vostedes facendo un relato interesado. Vostedes o ano pasado, cando aprobamos este calendario, que vimos que non cumprimos, está todo desbrozado. Aquí se falou de pistas de Zahorra, acceso ás proteccións gandeiras e demais. Aquí está todo recollido. A vostedes isto saleulles moi ben, porque logo con este papeliño fixeron por aí campaña dicindo que se facían desbroces en este concello gracias a vostedes. Porque vostedes parece que inventaron o mundo. Aquí non hai nada que poñer en marcha. As máquinas están funcionando e están funcionando moi ben. Sen necesidade de máis planes no papel que depois lle sirvan a vostedes para facer política. O único que pretenden aquí con esta moción é seguir dicindo que os traballos que facemos agora, que se están facendo traballos nos montes, se fan gracias a vostedes e por eso a presentan.
pero que lles quede moi claro unha cousa, e voulle decir, vostedes non inventaron os desbroces no ano 2024 e tampouco os van a reinventar agora con esta moción no ano 2025. É curioso, que presenten esta moción o ano que veñan a pedir melloras de desbroces no ano no que batimos récords de kilómetros e de hectáreas desbrozadas en este territorio. É curioso que veñan a pedir este ano. E saben que o conseguimos por 4 razóns moi claras, moi claras. A primeira delas, porque no orzamento que nos dimos todas e todos nós, previmos que o contrato externo dos tractores de reforzo de verán fora para todo o territorio municipal. E iso que nos permiteu? Permiteunos que o traballo que facíamos antes de limpeza de pistas de monte o pudiéramos adelantar o verano. Ganamos prácticamente 3 meses de traballo dos nosos tractores nas pistas de monte. E además limpamos todo o período, desde verano hasta agora. De feito, traigo porque parece que non conocen, van vostedes por aí co coche, pero parece que non conocen o noso territorio. Todo o Laro desbrozado, todo Fiestras desbrozado, por certo, vale? Toda parada. Falen cos veciños de Parada, están contentos ou non cos detos que se fixeran de Parada nos montes. Falen con eles. En Breixa, en Moalde, en Refoxos, en Seador, en Negreiros e en Vilar. En Vilar, tamén en Vilar. A segunda razón de por que conseguimos desbrozar tantas pistas de monte é porque, ademais, temos asignado un convenio con Seaga, un convenio histórico de fai moitísimos anos, que todos os anos veñen a limpiar 10 hectáreas. Curiosamente, este ano viñeron a limpiar 10 kilómetros de pistas forestais. Curiosamente, este ano viñeron e fixeron o doble. O doble. Limparon 22 kilómetros de pistas forestais. E voulles enseñar, para que sepan vostedes onde están. En Tixó, en Cardesín, en A Calzada, en Sante, en Paredes, en Xestoso, en Subín, unha delas, en Subín, 2, en Subín, 3, en Cardigonde, unha máis, en Cardigonde, 2 máis, e seguimos para aquí. Temos en Santa Mariña, en Aira, en Barreiro, en Paredes, en Fiestras, en Barcia, 2 en Barcia e unha máis en Sindiriz. 22 kilómetros de pistas limpas, das máquinas do Seaga, a parte da limpeza que fixo o Ayuntamiento. Terceiro, porque en marzo de 2025, 8 meses antes desta moción, e digo, para que non se fagan vostedes tamén adalides de que tamén o fixeron vostedes, este Concello contratou con unha enxeñería forestal a visita e identificación in situ das 113 fincas municipais que figuran no catastro para localizalas e coñecer as súas características. Ese traballo está recollido, vale, todo, por parroquias. Este é Abades, onde están os núcleos, onde están as faixas e onde están as fincas municipais. Para 2 cuestións fundamentais. A elaboración, primeiro, dun informe técnico con documentación gráfica e georreferenciación de todas as fincas e a identificación dos exemplares arbóreos que existen, para saber que facemos con eles. Detalle de especies, medicións, valoración económica da madeira susceptible de aproveitamento forestal. Xa nos foi entregada unha primeira fase dese traballo. A primeira fase correspondía ás fincas forestais municipais que estaban en faixas de protección e que limpamos. Moitísimas delas. E saben por qué? Porque por primeira vez en anos, concretamente, dende que a Xunta nos suprimeu o Grumir, volvemos a contar cunha brigada contra incendios propia, que limpou máis de 123 hectáreas de terreno municipal, ademais de camiños e espacios públicos no rural. E voullos a reclamar 2 fincas en Abades, 7 fincas en Vilar, unha finca en Escuadro, 4 en Grava, unha en Seador, 2 en Laro, unha en Cerbaña, unha en Breixa, 2 en Silleda, e ademais limpamos con eles
a Mamo, a Dabades, o depósito de agua de Siador, o canal e os camiños de Cira, varios camiños en Grava, unha balsa de agua en Galán, Laro, a estación de bombeo de Ponte da Pedra, o lavadeiro do Barral, os restos arqueolóxicos de O Castro, un camiño en Toxa e unha fonte en Cortegada. Isto é superficie real, isto é traballo real, isto é prevención real. A día de hoxe, dos 113 rexistros catastrales que temos, faltan por limpar 78 parcelas municipales, todas identificadas, pero moitísimas delas nas que compre iniciar un expediente de revisión de titularidade porque non está clara. E, ademais, como cuarto punto de por que este ano é un ano no que vostedes cometen un erro pedíndonos que melloremos a limpeza dos montes, este ano é a primeira vez na historia deste Concello no que as máquinas da Mancomunidade veñen o doble de tempo, veñen en 2 quendas, 5 meses. Polo que non só se limparon pistas forestais e pistas tamén de acceso ás proteccións gandeiras, sino que se arranxaron pistas en Piñeiro, en Negreiros, en Manduas, en Breixa, en Mourelos, en Cervaña, en Lamela, en Medelo, en Martixe, en Pazos e en Moalde. E xa lles digo, aínda nos queda un mes de traballo por aquí. Pero saben ademais que isto non vai rematar aquí, porque temos tamén un convenio con Seaga, que van a empezar, vostedes din, dentro do Concello pedimos que todo o mundo limpie as fincas. Ben, pois a principio de ano, depois de todo o traballo de control que se fixo ca limpeza das faixas forestais, o Seaga vai a empezar a limpar 10 hectáreas de oficio. Algúnas delas de fincas que corresponden a propietarios desconocidos, outras delas de fincas situadas en faixas onde os propietarios non contestaron, pero onde o Concello asume a responsabilidade de limpar para mellorar a seguridade. E por si entran ganas de decir de que se van a limpiar estas fincas gracias a vostedes, que sepan que este listado destas parcelas desconocidas se publicou no BOE para localizar os propietarios xa fai bastantes meses. Que estamos traballando, que vostedes pensan que non facemos nada, pero que estamos traballando. Sí, traballamos todos os días e moito ademais, pero non pasa nada, Voulle decir, imos limpar 3 fincas en Silleda, unha en Manduas, 2 en Cira, unha en Piñeiro, 2 en Abades, en Carbueiro, en Chapa, en Lamela, en Laro, en Margaride, en Saídres, en Rellas, 2 en Vilar, unha en Lamela, unha en Cortegada, unha en Ansemil, unha en Taboada, unha en Manduas, 2 en Manduas, unha en Piñeiro e outra en Escuadro. Todos propietarios desconocidos que vamos a limpiar agora. E mentras non xestionamos a limpeza en todo o territorio, porque queda claro que é a limpeza en todo o territorio, vostedes veñen aquí a decirnos que temos que priorizar en 2 parroquias en particular, en Vilar e en Abades. Por qué? Porque sabes cal é o seu problema? Que vostedes non teñen filtros. A vostedes veñen un veciño, vale? E veñen aquí despois a trasladar o que piden os veciños sin filtrar. Queren quedar ben con todo o mundo, sin valorar a conveniencia da súa demanda. Se non preguntan nin os seus. Escoitan campanas e non saben onde. E iso os leva a cometer errores como este. Porque, fíjense, é tan grande o erro que cometeron con esta moción, por eso eu non entendía nada, é tan grave o erro que cometeron con esta moción, que además de ser injusto co resto do territorio por falar exclusivamente de Vilar e de Abades, demostra un descoñecemento histórico deste Concello. En Vilar, a parroquia na que queren que limpemos as propiedades municipais antes que en ningún sitio, existe desde os tempos do alcalde Casimiro, boten contas, desde os tempos do alcalde Casimiro, un acordo co colectivo veciñal, polo cal eles son os responsables da limpeza de todas as propiedades municipal a cambio do aproveitamento forestal, cuxos beneficios se reinvirten na propia parroquia. Un acordo que a día de hoxe xa é uso e costume. Que queren vostedes? Que vayamos ás fincas de monte a cortarlle aos veciños os árboles que eles pagaron e plantaron? Moi desafortunada esta petición, pero moi desafortunada. E en Abades é outro exemplo do seu postureo político. Nesta parroquia temos varias masas comuns que din que temos que limpar. Mire, a primeira é a que temos onde se celebra a festa de Bazar, onde se celebra o San Caetano, e que está perfectamente limpa. A segunda, que non se considera masa común, pero que é unha propiedade que está aí tamén en litigio, que é todo o campo da festa de Abades e a finca que está ao centro social, que está perfectamente limpa, que ademais limpamos este ano os setos, aínda que é titularidade privada, nós, polo uso comunitario que se lle dá, tamén a limpamos. E temos outra máis no Areoso,
que tamén nos din vostedes que temos que limpar. Pero mire, esa finca está chea de eucaliptos, que igual que en Vilar están sendo utilizados e gestionados polos veciños de esa parroquia. Fíjense vostedes, non sei se o sabe, supoño que non, con eses árboles reparouse no seu momento parte da capilla do San Caetano. É o que fan os veciños, cas propiedades que temos no monte. Ademais, en ese plano que lles enseñei antes, temos 4 grupos de propiedades en abades. 4 grupos, ven? 1, 2, 3 e 4 grupos. Estos son gichos pequenos de cunetas e demais. Por certo, todas elas, o poden comprobar aquí, fora das faixas forestais, por iso non se limparon dentro deste ano. Pero, curiosamente, para que sepan e se den conta dos erros que cometen cando falan de que temos que limpiar as fincas de abades, é que unha delas, que ten 6 ferrados e medio, non solamente está prado, senón que está maravillosamente limpia porque está sendo traballada por algún veciño. Porque as nosas propiedades non todas están correctamente registradas no catastro. E as outras 3 que temos aquí suman un total dunhas 15 hectáreas e están tamén en revisión por parte de Ingeniería para determinar que pasa ca súa masa forestal, para decidir que facemos con cada unha delas. Pero doulles outro dato. Solamente nesta parroquia na que vostedes piden que nos limpemos, solamente nesta parroquia, este ano, cos tractores municipales e co personal das brigadas, nos estivemos limpando máis de 46 ferrados de terra. Vos nos piden que limpen 15 e nós este ano limpamos 46. Solo en fincas, sen contar o que limpamos en pistas, nin en traballos de poda, nin limpeza das masas comunes. Sabes onde limpamos eso? Onde está Mamua. Unha parte moi importante de maneira manual. Así que eu creo que con todos estes datos encima da mesa, creo que queda moi claro de por que non entendo eu a súa moción. Que o único fin que lle atopo é que queren salir de aquí con ela aprobada para dicir que gracias a vostedes fixemos todo este traballo. E máis o que vamos a facer. Turno de peche. Ben, despois de todo este discurso político máis propio dun mitin, faltoulle pedir o voto para o Partido Socialista de Silleda, máis cara a un debate dentro dun pleno. O que sí creo que en realidad sí que entendeu bastante ben cal era a nosa petición, viña co discurso ben preparado, porque os que nunca estamos informados somos o resto de concelleiros. Estamos tamén un pouco cansados, creo que a educación ten que ir por diante en calquer debate e nos plenos de que se nos trate con condescendencia, que nos intenten deixar de desinformados, incluso podíamos meter entre comillas tontos para que nos entendamos. Pero, bueno, xa estamos acostumados, cada un sabe perfectamente o que é e cada un retrátase a si mesmo. Acúsanos a nós de querer facer aquí un discurso político. Bueno, eu son política, todos aquí os que estamos sentados aquí somos políticos. Eu non veño a poñer o alumeado porque non son electricista, veño a facer política e veño a trasladar os problemas da xente aquí. Parece que iso lle molesta, acaba de darnos un discurso brillante de todo o que fan. Eu recórdolle que todo o que fan é a responsabilidade, é o que teñen que facer. Non queira vir facer aquí alardes de que fan, tamén levan 17 anos gobernando. Están facendo agora o que non levan facendo todos estes anos. Home, pois non sei, a veces é mellor non presumir tanto, que eu creo que os feitos falan por si mesmos, non hai que tampouco facer alardes. Eu solo deixar claro, tampouco vou entrar a discusións, creo que quedou todo bastante claro. Pedimos o que pedimos, vostedes decidirán se queren sair, a nos danos igual que salga aprobada, que non salga aprobada. Son os veciños os que poderán ter a súa propia opinión disto. Construir un discurso político, sí, cada un construe desde o seu lado, pero aquí non hai nin uns que van salir máis victoriosos, outros que van salir e van perder. Entón, pois, bueno, non teño nada máis que engadir e só queda pasar a votación. Para a explicación de voto vamos a votar en contra desta moción, a vista que non fai ninguna aclaración de por que se inclúe solamente Vilar e Abades. Sen decilo, voulle decir aquí, eu non son veño co discurso preparado porque sei o traballo que facemos,
sei todo isto, está gestionado directamente desde a alcaldía, polo tanto, sei perfectamente o traballo que fago e que facemos, e non os trato con condescendencia. Ora, que veñan vostedes aquí a darnos lección de desbroces reales, desbroces aquí neste pleno, ou que incluso fagan, nos den lecciones do desbroce nas redes sociales, a base do o máis puro estilo Feijóo o máis puro estilo de Feijóo ca Mangueiriña, pois é unha auténtica vergonza. Por lo tanto, por todo este goberno vamos a votar en contra desta proposta porque non ten nin perspectiva territorial, nin perspectiva temporal, nin económica, nin social, nin historia. Este é un papel mollado que vostedes queren volver a utilizar para decir que todo o que se fai por este goberno é cousa súa. Asuman dunha vez que non son o Big Bang desta política municipal e que se lle dá se fixo moitas cousas antes de que chegaran vostedes aquí, que vostedes non son o inicio de todas as cousas. A veces penso que hasta unha falta de respeto pola súa parte, porque aquí hubo moitos compañeros do BNG que traballaron aquí antes de vostedes. Eu creo, lles pediría que se queren ser útiles de verdade a Silleda, que coñezan un poquinho máis o territorio, que traigan propostas serias e que estean á altura do esforzo que fai este goberno. Nada máis. Vamos a proceder a votación. Votos a favor? Votos en contra? Sala adiante esta proposta cos votos a favor do BNG e o Partido Popular e os votos en contra do Partido Socialista. Seguinte punto do orden do día. Xa non sei, non sei. Xa é o... Sí. Vamos a facer a proposta de nomamento das salas de benestar social como espacio Mariló Bueno. En esta tamén temos que votar a súa inclusión na orden do día, por maioría é simple. Votos a favor da inclusión? Unanimidade. Ben, quero poñer encima da mesa que isto é unha proposta que se acordou outro día por todos os grupos políticos na xunta de voceiros celebrada, que a trouxéramos ao seu pleno, cosa que agradezo. Vou a proceder a súa lectura para que conste en acta en todos os seus términos. Proposta ao Pleno do Concello de Silleda para o nomamento das salas de benestar social como espacio Mariló Bueno. Exposición de motivos. Dolores Bueno Paisano, coñecida por todas e todos como Mariló, andaluza de Cortegana e vecina de Silleda durante gran parte da súa vida, destacou pola súa profunda implicación social e pola defensa constante dos valores de igualdade, solidaridade e cuidado comunitario. O seu carácter cercano, a súa empatía e a súa capacidade para activar redes de apoio convertérona nunha figura esencial do tecido social trasdeza. A súa trayectoria asociativa é extensa e significativa. Dende a Asociación de Pais e Nais do Colexio Público contribuiu a impulsar unha escola pública plural e de calidade. Como presidenta da Asociación Xuntanza de Mulleres de Silleda entre o ano 1990 e 2001, promoveu a formación, a participación e a visibilidade das mulleres, mobilizando recursos, creando oportunidades e dignificando o seu traballo cotía. No ámbito sanitario asistencial, a súa responsabilidade da Asociación Española contra o Cancro da comarca puxo foco nas persoas máis vulnerables. Comprendeu o impacto emocional e económico das enfermidades e canalizou, xunto coa Directiva Provincial, axudas directas ás familias entregadas nos seus propios domicilios. Ademais, apoiou decisivamente a posta en marcha da primeira unidade móvil de mamografías en España, hoxe integrada no Programa Galego de Prevención da Saúde Pública, contribuindo a salvar vidas a través da prevención. O seu compromiso coa comunidade completouse con iniciativas culturais e tradicionais como a creación da Cofradía dos Dolores, que mantivo viva a participación veciñal na Semana Santa local. A nivel institucional, Mariló Bueno foi tamén pioneira. Convirteuse na primeira candidata socialista de Silleda, abrindo camiño nun tempo na que a presencia das mulleres na política municipal era excepcional. A súa participación pública, como concellera da Corporación e voceira nos anos 90, contribuiu a derrubar prexuicios e a facilitar que outras mulleres puidesen exercer cargos de representación con maior normalidade e empoderamento. Por todo isto, e atendendo a súa amplia contribución á cohesión social de Silleda, o seu exemplo de compromiso e humanidade e o garimo respecto que a súa figura experta no noso municipio considerase de xusticia perpetuar a súa memoria nun espacio vinculado ao servicio público e ao benestar comunitario. A proposta do acordo di o seguinte:
Primeiro, denominar oficialmente as salas municipais de benestar social como espacio Mariló Bueno, en recoñecemento á súa trayectoria social, o seu labor solidario e o seu compromiso coa igualdade, coa saúde e coa mellora da vida das persoas máis vulnerables. Segundo, colocar unha placa conmemorativa no citado espacio que recolle a súa contribución ao municipio e á vida asociativa de Silleda. E terceiro, dar traslado deste acordo á familia de Dolores Bueno Paisano, así como as entidades sociais coas que colaborou para o seu recoñecemento. Esta é a proposta que temos que votar. Vamos a facer a votación, entonces. Alguén quere facer alguna aclaración ou consideración ao respecto da mesma? Bueno, recoñecer o traballo de Mariló, sobre todo o seu carácter e a súa vocación de servicio público hacia o Concello de Silleda, sobre todo o seu carácter que mantuvo hasta os últimos momentos, cada vez que actuabas pola calle, pois a verdade é que era unha persona afable e sempre con vocación de servir a Silleda, e iso é o máis importante de todo, non? Como decimos, foron pioneiras, junto con Lala Trabazo tamén, pois nesa incorporación da muller ás corporacións locais e as responsabilidades dentro do mundo da política municipal, e polo tanto, pois o noso recoñecemento para Mariló. Só lamentamos pois que ese recoñecemento non viñera en vida, que eu creo que moitas veces estes recoñecementos deberían de ser en vida. Co carácter que tiña non sabemos moi ben se iba a aceptalo se se propusera, pero a verdade é que creo que é unha persona que demostrou, como decimos, sobre todo desde as distintas ámbitos nos que estuvo, tanto no Concello como na Asociación contra o Cancro, como a través do colexio, pois esa vocación de servicio público que é o que nos debe de inspirar a todos, sobre todo no traballo que desenvolvemos aquí como concelleiros, e que ela tanto botaba de menos pois en parte do goberno. Dendo BNG, a verdade é que creemos que queda bastante ben expresado todo o que traballou Mariló por Silleda. Solamente resaltar toda pois a boa actitude que mantivo sempre, sempre chea de vida, sempre con boas palabras, cun sorriso, e creemos que neste momento actualmente da historia necesitamos moitas máis Mariló Bueno que existan no mundo para poderlle facer fronte a todo o que se nos ven encima, e persoas como ela, cunhas conviccións tan firmes e uns ideais tan fortes. Vamos entonces a votar esta proposta, non sin antes indicarlles a todos os concelleiros e concelleiras que este sábado ás 7 da tarde vais a celebrar o acto, mañán ás 7 da tarde vais a celebrar o acto de peche das actividades do 25N, no que se vai nombrar Invisible do mes, en a que, ademais, xa de acordo ca familia, vamos a entregar pois este acordo plenario para que lle quede como recordo do seu paso por este pleno, e que despois se fará un acto xa de homenaxe máis concentrado na súa figura cando coloquemos a placa nos Departamento de Servicios de Benestar Social. Vamos a votar entonces a proposta. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Creo que isto demostra moito por parte do que fixo Mariló, que consiga poñer en este final da súa vida toda a corporación de acordo en este acto de homenaxe. Así que vai por ela, e moitas gracias a todos por aprobala. Vamos entón ao turno de robos e preguntas. Sí, vamos a ver, varias cuestións. En relación ca calle Progreso, pois trasládansenos bastantes cuestións, tanto, que se revisen todas as árbores que hai nesta rúa, xa que moitas están medio tumbadas, ou igual tamén que na rúa que vai hacia o ambulatorio, e algúns xa non están, que se mire incluso a posibilidade de replantear as zonas nas que están ubicados.
Despois tamén en relación ca fonte do emigrante en República Argentina, pois parece ser que sigue tendo problemas esa fonte que perde auga, polo tanto pois que se revise e que se tomen as medidas oportunas para proceder ao seu arranxo. Tamén o repise dos adequís tamén na calle Progreso, que foi outra das cousas que nos dixeron xunto cas árbores, pois porque foron repisando e pois encontrase pois en algúns sitios en mal estado. Vimos tamén estes días de atrás con alertas amarelas e con días de moito vento pois que había xente facendo deporte nas pedrosas, o que é bastante perigoso, o cual que se faga un protocolo para pechar esta instalación pois nestes días que son especialmente perigosos para a xente que fai uso da instalación, sobre todo para evitar que haxa calquer tipo de problemas con calquer caída de rama ou con calquer circunstancia pois como estas. Tamén en relación pois con estes días de aire, pois estamos vendo que sempre hai problemas na pista que vai ata Cira dende Piñeiro, na que continuamente están caendo ramas e polas, o que dificulta moito pois transitar por ela cos vehículos, aparte de que tamén pois hai transporte escolar. Por lo tanto, pois que se faga algún plan de actuación para poder solventar estas cuestións. Dentro dos traballos que quedan pendientes, e aí facía ben o Bloque Nacionalista Galego en pedir plazos, pois solicitamos que se leve a cabo o compromiso que se acordou no seu día ca Xunta de Galicia, que era levar a cabo a pintura do CEIP de Silleda. Xa hará 2 ou 3 anos desde que se reformou toda a cuberta, e seguimos a día de hoxe sin que polo Concello se asumen o pintado desa instalación, e polo tanto solicitamos que se faga tamén de maneira inmediata e que se leve a cabo ese pintado por parte do Concello, xa que foi un compromiso acabado ca propia Xunta de Galicia en relación con esas obras. Cando falaban ustedes antes de falta de proxecto, inda que, ustedes sempre din que están traballando, gustaríanos que se nos detallasen cales foron os traballos que fixeron vostedes durante os últimos 6-8 anos, desde que se arranxou unha instalación en Cira. Instalación que estaba prevista teóricamente para o desenrolo do comercio local no medio rural, e que desde que se invisteu eses cartos que viñeron da Xunta de Galicia está totalmente en desuso e cerrado. Estes é unha mostra dos proxectos e da falta de proxecto que ten este Concello. Despois de toda a exposición que fixo vostede aquí da limpieza de pistas, pois non nos queda máis que agradecer á Xunta de Galicia todo o traballo feito neses desbroces que vostede moi ben relatou. Gracias a todas esas actuacións da Xunta de Galicia temos en mellor estado as pistas do noso rural. Esperemos que o Concello asuma tamén a súa responsabilidade despois desta intervención. Tamén en relación con un deses convenios, gustaríanos saber que foi o que pasou, porque en principio fixerase un convenio con unha empresa para que estuveran 4 operarios traballando, pero parece ser que se marcou o principio dese desenrego dese traballo, e finalmente só estuveron operativos 3 operarios. Por lo tanto, gustaríanos saber que incidencias hubo en relación con a prestación deste contrato e cales foron as medidas que se tomaron por parte do Concello de Silleda. Vimos tamén un despliegue de fotocopias por parte do Goberno Municipal, de fotocopias a color, cando lle interesa, e ao final, como xa en varias ocasións solicitamos dende os distintos grupos municipales, sobre todo para o estudio de determinadas cuestións municipais que veñen a pleno, que se os entregue tamén copia en papel. Vemos que desde o grupo de Goberno se fai un uso indiscriminado do papel e das fotocopias en color. Entendemos que tamén o resto de grupos deberíamos de ter, polo menos insaron en color, pero en blanco e negro, o que é o soporte a documentación, igual que o ten o grupo de goberno, xa que senón estaríamos en diferencia de posición.
bueno, o que decía antes en relación cos anteriores compañeiros do BNG, que usted dixo aquí ao final da súa intervención, queremos lembrarlle que eses compañeiros tuveron a mesma faltas de respeto por parte do grupo de goberno que están tendo actualmente, faltas de respeto que son extensibles a toda a corporación e, sobre todo, pois, esas faltas de consideración nas que vostedes non teñen o máis mínimo reparo en mentir e en facer o que teñan por convinte. De feito, gustaríanos que se rectificase por parte da alcaldesa unhas declaracións que fixo vostede no último pleno. Concretamente, creo que están sobre no minuto 2:10, as 2 horas e 10 minutos do último pleno, e na que vostedes decía exactamente isto. O texto que traen a aprobación refírese todavía a persoas con discapacidade como disminuídos físicos. Hai que ter un pouquiño de cuidado, aparece ese término, sí, disminuídos físicos, e seguro que tampouco o leo. Menudo papelón, decíame vostede a min. Revisamos ese texto, xa o tiñamos ao final de tal, non só nos facía extensibles a nós, sino a todos os que firmábamos ese documento, e iso é totalmente falso. É unha das mentiras máis que vostede trae aquí, nas que non ten o máis mínimo reparo de mentir a sabiendas, igual que o fixo outras moitas veces. Podemos poner, pois, que, co exemplo dunhas bases en relación con obras da Diputación, cando usted era asesora da presidenta do Goberno e que usted neste pleno leron interesadamente solo hasta un determinado párrafo negando o que se decía e botándolle a culpa ao resto da corporación de decir que era mentira o que decíamos. Entonces, xa sabemos que usted non ten o máis mínimo reparo, nin o ten o máis mínimo ningún tipo de límite, e que isto, pois, bueno, parece que lle parece moi ben incluso o resto de concelleiros. A nos aparecenos absolutamente vergonzoso que se cheguen a eses extremos. E como nese texto en ningún momento aparecía ninguna referencia como disminuídos físicos a nadie, e si quere leo yo, ¿sí? Vale, pues mire, non teño ningún problema, voy a ler e así vostede quedase tranquila. E si quere, pois sigamos negando. Sabimos a súa actitude no outro punto do orden do día, vale, falle moitísimas gracias, ao sei que non tengo máis mínimo respeto, nin tengo máis mínimo límite. Mire, o que decía literalmente, vai, nos va a dar un pouco de tempo, pero para que usted me diga onde está incluído, vale? Era o punto 5, modificación da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Concretamente, do seu artigo 3º, no senso de introducir novas modificacións para a súa aplicación no Concello de Silleda, modificando a súa redacción do seguinte xeito. Artigo 3º, establece unha bonificación do 100% para os vehículos catalogados como históricos ou aqueles que teñan unha antigüedade mínima de 25 anos, contados a partir da data da súa fabricación ou se esta non se coñecera, tomando como tal a da súa primeira matriculación ou no seu defecto a data en que o correspondente tipo ou variante se deixou de fabricar. Se existiran dúbidas sobre a data de fabricación, esta deberase acreditar con certificado expedido por a firma fabricante. A bonificación será declarada de oficio pola Administración Tributaria competente conforme coa información que obra no registro de datos da Dirección Xeral de Tráfico respecto á antigüedade do vehículo. Punto segundo, se quere, sigo yo lendo, se ustedes sigue mantendo non, sigue mantendo eso. Non, sí, que sigo mantendo. Que isto demostra, non demostra que eu minto, demostra que vostede traballa moi pouco. Porque vostede o que fixo aquí foi traer unha proposta para modificar unha ordenanza por puntos. E se non cambia ningún texto de ordenanza, esa ordenanza que era do ano, non acordo ahora o ano exactamente, sigue referíndose ás persoas discapacitadas como disminuídos. O texto de ordenanza o pon así. Podemos discutir se quere, pero vostede trae tan pouquiño, pero usted di que no texto que nos traemos aparece, no texto que nos traemos aparece vostedes traen un texto para aprobación completo que ven a aprobación, querían aprobar a ordenanza, querían aprobar unha ordenanza nos términos. Insístolle, non hai. Estou no meu turno de palabra, deixme falar. Non está no seu turno de palabra. Non está no seu turno de palabra. Para que me pregunta? Para que me pregunta se non me deixa contestar? Volvolle repetir. Para que me pregunta se non me deixa contestar? Vostede presentou aquí
o que unha di usted proposta de modificación dunha ordenanza, estou contestando. O texto que traen a aprobación refírese todavía ás persoas con discapacidade como disminuídos Vostede físicos. sabe que teño razón e por eso non me deixa contestar. Vostede sabe que teño razón, que non mentín e por eso non me deixa contestar. Ainda tendo o texto diante. É o que sei que é capaz usted de facer. Estou dicindo, neste texto aparece algunha vez ese término. Aparece algunha vez, é o que di vostede. O texto que traen a aprobación, este texto, aparece algunha vez esa referencia. Mire, señor Marín, eu creo que vostede ten que Despois empezar... falamos da segunda parte que di vostede. Pero neste texto di algo así. Nos incluímos algunha vez ese término. Podo contestarlle? Conteste. Pois entón, deixeme falar. Porque me está facendo vostede un explaining, me está dicindo a min o que teño que decir, o que teño que opinar e o que teño que sentir. Non. Dígame se neste texto aparece eso. Estoulle dicindo. Vamos a ver. Cando se trae a aprobación unha ordenanza, vale? Cando se trae a aprobación unha ordenanza, para aprobala... Bueno, é igual. Continúe co que queira. Non, continúe co que queira. Xa non lle contesto, continúe co que queira. Non, dígame vostede, sino que nos iba nese texto que firmamos si iba esa definición que vostede di, como disminuído físico. Dígame vostede si no texto que nos incluímos e que nos firmamos e que os compañeros do bloque os que nos acusa de facer eso nese texto aparece ese término. É tan fácil como eso. Podo falar? Pode falar, pero conteste o que lle estou preguntando. Non o que vostede queira. Estou lle preguntando concretamente a eso. Aparece ese término no texto que suscribe tanto o bloque como nos nesa redacción. Nese documento aparece ese término, sí ou non. E se non, minteu. Perfecto, e continúa co que queira. Eu, se quere, depois lle contesto por escrito o que me está vostede preguntando. Ou me deixa 2 minutos para contestarlle correctamente. Estou dicindo, pero conteste o que lle estamos dicindo. Isto chamase mansplaining, Me está explicando que teño que contestar. No. Estou dicindo que... Me está explicando que teño que contestar. Isto é un mansplaining de libro. Vostede me está dicindo o que teño que contestar. Isto é un mansplaining de libro xusto na semana no que estamos celebrando o 25N. Mire, veña usted a falar ahora do 25N ca que teñen encima, Sí, a ver, sí. Ca que teñen encima. E que para falar de Fijó, fale usted de todos os dirigentes. Do que ten co 25N. Dígame, só estou preguntando eso. Quero que me resposte a eso concretamente. Mire, cando vostedes presentan unha proposta de aprobación de unha ordenanza, vale? Presentan a aprobación de ordenanza nos todos os términos que as correccións que ustedes plantexan. E non solamente lle dixen que tiña mal posto ese dato, senón que vostede, que era abogado, trouxe un texto inicial para aprobar sen modificar e alterar o texto inicial. Viña con datos erróneos das leis que temos que aplicar en este momento e viña con esas referencias aos disminuídos. Vostedes ni siquiera se leron a ordenanza original. Por lo tanto, a min que veña vostede a decirme que na ordenanza original do ano non sei que non aparece a palabra disminuídos e que vostedes ni sequera pensaron en poder cambialas, temos un problema. Sigamos o pleno. Seguinte pregunta. Xa non hai máis debate. Seguinte pregunta. Mire, vou a decir o que di Voy a cortar a palabra. Segunda palabra. No artigo segundo, punto primeiro A, que fala dos supostos de vehículos para persoas de mobilidade reducida, vale? O que fala é de declaración administrativa de invalidez ou disminución física. Disminución física. Bueno, queda claro que aparece escrito. No, eso non é referirse a xente de mobilidade como de disminuídos físicos. Pode vostede falar, pode continuar. Evidentemente queda claro que aparecía o término disminuídos físicos na ordenanza. Quedaba claro que aparecía e vostede non o corrixeu porque vostede non pasa ningún traballo facendo as cousas. Vostede colleu a lei e directamente a copiou, deixou cosas sen copiar e non revisou o que había antes. Vostede meteu a pata, non veña ahora aquí a culparme a min de mentir. Vostede meteu a pata porque non traballa. Meteu a pata porque non traballa. Continuamos o pleno. Se quere continuar a seguinte pregunta, acabouse o debate sobre esta pregunta. Acabouse o debate sobre esta pregunta. Non se acabou, estou dicindo. Quito a palabra. Primeira orden, primeira aviso de orden. Continúe. Primeira chamada a orden. No texto que nos traíamos... Continúe. Segunda chamada a orden. Vale, perfecto. No texto que nos traíamos... Continúa. Terceira chamada a orden. Poden abandonar o pleno se queren. Ten a palabra ou... Que? Pois te voy a advertir, segunda chamada a orde, se non tens que salir de pleno. Ben, perfecto. Eu vou a seguir por respeto tanto o Bloque Nacionalista Galego como o PP, si no texto que nos traíamos aparecía ese termo. Terceira chamada a orde, pode abandonar o pleno. Ten a palabra. Esta é o carácter dialogante e é como vostede
realmente reconoce Turno se preguntas para o que Benega. está vostede mentindo. Pague usted si quere o que queira. Pero isto é absolutamente intolerable. Demostrou no primeiro Venga. punto do orden do día en relación co Ibeiro Empresas. Ben, abandone o pleno. Ten a palabra o Benega. O pleno, non se preocupe. Non se preocupe, pero é vergonzoso que está Veña, facendo neste perfecto. concello. Ten a palabra o Benega. A verdade é que nós pensábamos que esta época estaba superada, pero volvemos a estas cousas escuras de... E tanto ten ao mellor un como a outro, eu creo que se estaban facendo unhas preguntas claras, o que non ten sentido é que o debate se leve por estes términos. Mire, un par de preguntas. Falta vostede o respeto aos veciños, en relación ao que decía antes. Parece ser que os que se queixan con nós son os vándalos, son demandas inválidas, nós non facemos o noso traballo de filtrado, pero os que acuden a vostedes son maravillosos. Resulta curioso tamén, temos que decir o que fale agora vostede dos concelleiros do bloque. Para falar dos concelleiros do bloque que nos precederon hai que ter a boca moi limpa. Visto sobre todo o mal que vostedes, o Grupo Socialista, tratou os concelleiros que nos precederon. Nós formamos e somos herdeiros dunha cultura política que se basea en informarse, no respeto á verdade, en non mentir nunca. Vostedes non sei se poden decir iso. Paso agora ás preguntas. Vostedes presumen moito do que fan agora e poñen en evidencia así todo o que non fixeron nos 18 anos previos. Supoño que teñen medo do evidente, o que todos os veciños saben. Cree vostede que hai relación entre o traballo constante de control e fiscalización que fai o BNG de Silleda e que vostedes agora presuman que 2025 foi ano no que máis traballaron? Creen vostedes que hai algunha relación entre o traballo de control que fai o BNG de Silleda en que vostedes se empeñen en dar a imaxe de que non deixan de traballar? A segunda pregunta que teño é para a concelleira de Promoción Económica, que hai só unha semana o Goberno anunciou unha campaña comercial coincidindo co Black Friday para incentivar as compras nos establecementos locais fronte ás grandes superficies, o cal, como finalidade, nos louvamos, pero vostedes, para apoiar ese consumo local, non se lles ocorre mellor idea que sortear un vale de 100 euros. 100 euros entre todas as vendas que se fan este fin de semana. Debeu quedar baldada ca idea e cos recursos destinados a este tema. Baixo o noso punto de vista, este é outro intento máis, como xa decía antes, de aparentar que se fai algo, pero sen mobilizar recursos. As preguntas son, de verdade pensan que con estes 100 euros incentivan algo? É iso o que vale o comercio local para este goberno? Está moi ben as palabras, pero o que fai falta son feitos e investimentos, non vender fume. Vou continuar eu con as preguntas moi concretas. Primeiro, queríamos preguntar á Concellería de Medio Ambiente cando se vai seguir ampliando o contedor amarelo a máis lugares, porque tal e como lle dixo o propio concelleiro a un veciño en Chapa que non había máis stock, pois queremos preguntar tamén se xa foi solucionado e xa volve a haber stock. En segundo lugar, seguro que lles chegaron tamén queixas sobre vertidos incontrolados que está habendo en varias parroquias. Non sei se xa son conscientes se saben de algunha novidade con respecto a ese tema ou se xa teñen pensado facer algo ou levar a cabo algún tipo de actuación con respecto a isto. E por último, queríamos facer unha petición que igual é necesario mellorar a visibilidade na saída nacional 525 desde a travesía do campo, porque a semana pasada, todos somos coñecedores de que houve un accidente aquí por falta de visibilidade. Non sabemos moi ben, quizáis a policía local poida, porque son os que están mellor informados e os coñecedores, como poder solucionar este problema, se é necesario prohibir xirar á esquerda, se sería necesario quitar zonas de aparcamento tamén para mellorar a visibilidade, a colocación dun espello. Creo que os técnicos poderían dicir mellor que a nós cal sería a mellor solución. E tamén igual era necesario facer aí unha mellora do que ven sendo a saída, cas beiras rúas, tamén porque tal e como pedimos noutro pleno, non recordo ben en cal, aí tamén houbera unha veciña que tuvera unha caída por estar demasiado altas as beiras rúas e por agora non se levou a cabo ningunha actuación.
Non tiña encendido. Bueno, teño que volver a... Bueno, non estaba grabando que decía que na miña vida personal, profesional e política traballei sempre, estiven onde estiven, que nunca me fixo falta nadie por detrás e por diante para facerme traballar máis, nin menos. Así que vostedes fagan o seu traballo de fiscalización, que é lícito que o fagan, a mí non me vai facer traballar máis. Para nada. Eu vou a traballar o mismo, fagan vostedes o que fagan. Porque o fixen sempre. Porque o fixen sempre. E cando me refiro aos anteriores concellos do BNG, o fago con todo o respeto. Pero que se lles indico, e sobre todo por confianza, e que seguramente moitas cousas das que vostedes plantexan haxa xente que as conoce moito mellor. Vou contestar a última pregunta, que é unha cuestión de gestión urbana, despois dou a palabra aos concelleiros para que podan respostar eles. A mellora da salida da bajada que vai para Mourelos, se pasaron por ali vostedes últimamente, tivemos que abrir ali para facer as conexións de unha ampliación de rede de abastecemento. Levamos esperando desde entón, ou incluso dende antes, que non estou segura, non quero mentir, porque por moito que diga o Concello do Partido Popular, non teño no meu haber levar as mentiras co bandeira, se lle pideu autorización ao Ministerio de Fomento para poder facer ali un lomo de burro que solucione ese levantado que hai ali, e seguimos a espera, ni sequera nos deixaron continuar cas obras de tapado desa apertura que fixemos ali. Eu falei con eles repetidas veces e temos un problema moi grande con todas as administracións dos informes sectoriais. Inda hoxe, foi onxe, Mónica, creo que chegou un informe sectorial para reparar todos os centros sociais que estamos pendentes desde fai polo menos 8 meses, sabendo que están pendentes dunha subvención. As obras de Cira, de Dornelas e de Ponte non podemos empezar hasta ben chegado o inverno por unha petición do sectorial do Adif que nos daba chegado. Polo tanto, seguimos a espera. Nosa idea é resolver eso con un lomo de burro que permita facer unha solución provisionalmente, non teñamos recursos suficientes para acometer toda a baixada ata Mourelos, que se podría asfaltar sin ningún problema, pero que creemos que ten que ter un cariz máis urbano, facerse unhas sendas ou facerse algo, porque é unha zona na que transita moita xente, ademais hai vivendas nas que viven ali. Non sei se Estefanía Taín quere contestar algo respecto do... Respecto á pregunta que nos fixeches da campaña que estamos tendo ahora mismo, do fin de negro que organizamos, que se dis que se é suficiente, pois claro que non, houberme gustado igual facer moitas máis cousas. Pero ademais do sorteo de 100 euros, que para potenciar que a xente compre aquí e que non se vai ás grandes cidades ou calquera outro pueblo onde tamén organizan o fin de negro ou Black Friday, tamén se repartiron máis de 600 bolsas en todos os comercios participantes, para que fomenten tamén o comercio local, pero en todos os comercios participantes de Silleda. Toda a xente que quixera participar estaba aí. E os 100 euros é unha maneira de chamar a xente para que despois tamén eses 100 euros queden en Silleda, porque son para gastar tanto en locales como en bares, con calquera empresa de Silleda. E sí, ademais deso, este ano tamén fixemos a Feira de Produtores, tamén fixemos a campaña de Nadal, que este ano aumentamos, tamén fixemos os premios que levamos a cabo con carnavales. Tamén fixemos o fin de negro que está empezando hoxe. E ademais, tamén fixemos moitas máis cousas no polígono, como os cursos que estamos facendo para promover a formación para os emprendedores e para os comerciantes de Silleda, para todos os que estén disponibles durante todo este ano hasta junio do ano que ven, levase a cabo unha formación completamente gratuita para todo o mundo que queira acceder. E ademais, tamén, vos mesmos votastes en contra dunhas axudas de 25.000 euros que calquera silledense podía saber beneficiado montando de empresas de nova creación dos últimos 2 anos. Axudas para facer que a xente se anime a quedar en Silleda e atraer a xente a Silleda. Ten a palabra o Concelleiro de Medio Rural para contestar o tema dos contenedores. Esquecime do tema de vertidos, que despois contesto eu. Nada, eu dicirvos que do contenedor amarillo sí que temos stock,
todas as peticións que tivemos hasta ahora respondéronse todas e colocáronse en todos os puntos. De feito, ainda vamos a colocar no faltante das parroquias o de vidrio, as poucas que faltan. Por respecto ao tema dos verquidos, sí, teñamos coñecemento. De feito, xa se fixeron movimentos ca Guardia Civil, con Seprona e ca Policía Local para intentar evitalos. O coñecemento que temos é que en algunha zona, polo menos onde estamos advertidos, parece que non volveron a suceder. Algúns dos verquidos, polo que nos comentaban, se fixeron con autorización de algún dos propietarios das parcelas, é dicir, que se fixo con nocturnidade tal, pero con autorización dos propietarios. En outros casos nos decían que non, pero non tiñamos probas para poder demostrarlo, pero sí está o tema controlado, detectado, falado con todos. Creemos que de maneira satisfactoria, en espera a ver que vaya a pasar co tempo, porque realmente na zona de Lamea nos dixeron que xa se pararan, a ver se aparecen máis sitios. De todas maneiras, moitas gracias por advertirnos, porque ao final son cousas que nos non temos capacidade para controlar. Calquera cousa que teñas así, agradecemos a vosa mensaxe. Pois nada máis, eu sinto moito o sucedido no pleno, fago unha reflexión a todo o mundo. Eu creo que as preguntas podían ser claras, pero as respostas tamén tiñan que ser claras. E contestar sí ou non deixaban evidencia que o que fixera esta alcaldesa era precisamente falta a verdade, e eu non o fixen, en ningún caso. Quedou despois demostrado con isto. Falarei con Ignacio e miraremos de como resolver esta situación de tensión, mas eu teño moi claro que eu como muller non vou a aceptar ese tipo de actitudes nas que de alguna maneira non me deixan falar. Moitas gracias. Levántase a sesión.